Son consciente de que mañá hai que traballar, mas hai que tomarse isto con alegría e por iso vou facer un sorteo tanto na miña canle de YouTube como na miña canle de Twitch. E que vou sortear? Un bolígrafo que leva impresa a frase "ya veréis como en el examen no reís tanto", un desconto nunha tenda online que agora vos vou comentar do 10%, estas pegatinas específicas para profesorado para adornar as vosas libretas e axendas, esta serie de posits e, por último, esta maravilla de caderno do profesorado. Se non coñecedes estes produtos, son dunha tenda online que se chama Pedrita Parker e que vos recomendo que visitedes, xa que van ter moitos produtos que seguramente vos gusten e vos van interesar. Vémonos aquí nesta canle de YouTube o día 11 de setembro, 7 da tarde, para sortear, en concreto, este caderno, e vémonos o día seguinte na canle de Twitch para sortear todo o resto de produtos que vos acabo de ensinar. Así que teñades agora sí un bo comezo de curso e vémonos nos vindeiros vídeos. Un saúdo!